Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a celebrar o pleno ordinario do mes de abril. Na primeira parte resolutiva, aprobación da acta da sesión do 4 de marzo de 2026. Partido Socialista, Sí, hola, boas tardes. A favor. BNG, A favor. por Viveiro, A favor. apróbase logo por unanimidade. Segundo punto, cambio de titularidade ou renovacións de concesións do cemiterio municipal. Partido Socialista, Sí, a favor. Xa votamos na comisión informativa tamén. BNG, A favor. por Viveiro, A favor. por unanimidade. Terceiro punto, queredes que votemos todos en conxunto, os viais ou todos? Sí. Vale. O terceiro, o cuarto, quinto, sexto, sétimo, octavo, noveno e décimo, se non me equivoco, non? Estes 8 expedientes de investigación vial xa foron, aprobados por unanimidade na comisión informativa. Non sei se queredes volver a votar ou se damos por aprobado. Sí. Eso é, sí. Por aprobado, BNG? Sí, a favor. Sí. Por Ribeiro tamén, por unanimidade. O punto 11, proposta da alcaldía para a formalización da prórroga do contrato do servizo de limpeza viaria, recollida e transporte de residuos e xestión do punto limpo no termo municipal de Viveiro. Ten a palabra o tenente da alcaldesa Martín Vale. O contrato de gestión de residuos que está en vigor actualmente expira no mes de julio e, ainda que se iniciaron os trámites para contratar unha empresa que redacte uns plegos novos, pois todavía non está en licitación este contrato e procede pois prorrogalo un ano máis á espera de sacar licitación de novamente o contrato e que dé tempo para unha licitación tan complexa como é este contrato. Comentar, como sabedes, que se chegou neste senso, chegou un acordo os traballadores que a empresa para a actualización do convenio colectivo que lles atañe, convenio de empresa dos traballadores que a empresa, e que estará vixente nos próximos 4 anos. O novo contrato de residuos, lógicamente, pois terá que contemplar esta nova situación laboral, que é sustancialmente distinta da actual, aparte dunha serie de costes que se incrementaron nos últimos 4 anos. Pero, bueno, eso xa, cando toque, pois explicará as novas condicións do contrato. Queredes tomar a palabra algún grupo ou pasamos á votación? Sí, Partido Socialista. Hola, boa tarde a todos e todas. Pois, tal como contempla, en este caso, a cláusula 7 do prego de prescripcións, o Servicio de Limpieza Viaria, Recollida, Transporte e Tratamento de Residuos Sólidos Urbanos e Xestión do Punto Limpio do Termo Municipal de Viveiro tiña un prazo de 4 anos, coa posibilidade de unha prórroga de un ano máis, con lo cual está a empresa no seu dereito de solicitala. De feito, fixo en tempo e forma 2 meses antes, con lo cual nós estamos a favor desta prórroga e tamén estamos, en este caso, ledos de que efectivamente pois, se chegara e tuvera bon porto as negociacións que houve antes de Semana Santa, porque sería un marrón. Nós xa pasamos no anterior mandato, pasamos tamén por unha situación similar, e a verdade é que efectivamente pois, é mellor para todos. Ademais, se os traballadores ao final conseguiron pois, o que ansiaban, o que querían, pois mellor para todos. Gracias. BNG, por Ribeiro. Ben, outros tamén estamos de acordo a renovación do contrato e a prórroga que estabas nas bases dos pliegos de contratación, e valoramos tamén positivamente o acordo de previo á Semana Santa entre os traballadores e a empresa que fixo que non houbera folga de basura, o cual valoramos positivamente. Nada máis. Ben, pasamos á votación logo. Votos a favor? Por unanimidade.
Punto 12, proposta da alcaldía para o cambio de sección electoral Avenida Benito Galcerán 1, 3, 5, 7 e 11. Este punto tamén se votou, creo que por unanimidade tamén na comisión. Non sei se queredes volver a votar ou se vale... Non? No. Por unanimidade, Non, entón, sí. sí. Punto 13, proposta da alcaldía para a modificación da ordenanza número 41 reguladora da taxa pola prestación de servicios municipais asociados á celebración de matrimonios civís no Pazo da Misericordia. Tedes aí o expediente, tivemos a comisión, na comisión, bueno, non houbo consenso, non hai tampouco tanta presa para facer esta ordenanza. E máis, exploramos todas as posibilidades que había de falalo aquí e xa, bueno, pois, procurar votar de algún xeito algunha outra posibilidade, pero segundo di a Secretaría de Intervención habería que facer outro informe económico. Entonces, como hai que facer outro informe económico, eu vou no retirar do punto da orde do día, falámolo novamente en comisión e despois o que acordemos en comisión, claro, evidentemente terá que facerse o propio informe económico para traer a pleno. Pasamos á parte declarativa. Moción do Grupo Municipal Socialista de Viveiro para garantir a retribución dos grupos locais nas festas municipais. Ten a palabra o Partido Socialista. Boas tardes novamente a todos e a todas. As festas patronais municipais de Viveiro constitúen un dos principais expoñentes culturais e sociais do noso concello, sendo ademais un escaparate fundamental do talento local. A participación de grupos e asociacións viveirenses non só achega calidade e identidade á programación, senón que representa un elemento esencial do noso tecido cultural. Porén, na última edición das festas patronais municipais, baixo a responsabilidade do Goberno do Partido Popular, produciron situacións que evidencian unha falta de planificación, criterio e respeto cara aos colectivos locais. Así, constatouse que algúns grupos participaron na programación sen percibir ningún tipo de retribución económica, mentres outros si foron remunerados sen que exista explicación pública ni criterio obxectivo que justifique esta desigualdade. Esta forma de actuar supón na práctica unha discriminación entre colectivos e unha desvalorización do traballo dos grupos locais aos que se lles exixe profesionalidade, compromiso e disponibilidade, pero sen garantir nin sequera unha compensación mínima polo seu labor. Resulta especialmente grave que esta situación se produzca mentres o Concello destina importantes partidas económicas á programación festiva e a outras accións de promoción, o que evidencia que non estamos ante un problema de recursos, senón unha cuestión de prioridades políticas. Dende o Grupo Municipal Socialista consideramos inaceptable que o Goberno Municipal pretenda normalizar que os grupos locais actúen de balde nas festas, reservando a retribución para outros colectivos ou artistas. A colaboración altruísta ten o seu espacio en actos benéficos ou solidarios, pero non pode ser utilizada como mecanismo habitual para cubrir a programación ordinaria das festas. Os grupos locais son parte fundamental da vida cultural de Viveiro, sosteñen a actividade ao longo de todo o ano e, na maioría dos casos, autofinánciase sen apoio estable. Ignorar esta realidade, darlles as costas e contribuir á precarización do sector cultural local. Unha excepción son os grupos do alumnado e agrupacións vinculadas ao conservatorio, que tradicionalmente colaboran de maneira altruísta no marco de actividades ao beiro dun modelo de colaboración acordado como expoñer na rúa o traballo que veñen a desenvolver durante todo o ano como contraprestación despois do esforzo económico aportado polo Concello para que poidan realizar as súas actividades de ensinanza, si ben sempre se lles brindou un ágape. Por todo o exposto, resulta necesario poñer fin a esta situación de agravio e establecer garantías claras que aseguren un trato digno e igualitario para todos os colectivos locais. O Pleno do Concello de Viveiro propoñemos os seguintes acordos, que o Pleno do Concello de Viveiro adopta os seguintes acordos. Garantir que todos os grupos e asociacións locais que participen na programación das festas municipais perciban unha retribución económica pola actuación. Establecer de maneira inmediata un criterio único, transparente e público que regula a participación e retribución dos colectivos locais evitando calquera tipo de discriminación. Punto número 3. Dar conta no prazo máis breve posible dos criterios seguidos na última edición das festas patronais municipais en materia de contratación e retribución de grupos co fin de achegar transparencia á xestión realizada.
bueno, o Partido Popular, di que o Concello de Viveiro non contratou absolutamente a ningún grupo nas festas. O Concello de Viveiro firmou un convenio coa Comisión de Festas de Viveiro para coorganizar as festas patronales desta cidade. Non contratou a ninguén. E, por suposto, que a Comisión tivo liberdade total e absoluta para tratar e contratar e xestionar con grupos e con orquestas. Non somente fixemos unha colaboración e un convenio con eles. Non lle pagamos a ninguén. E quen quixo ter cabida no palco que estivo durante 11 días situado na praza, tivo a súa cabida. BNG? Boa tarde. Antes de nada, bueno, pues queremos aproveitar para agradecer ao tecido asociativo cultural de Viveiro porque son os que realmente están a dinamizar o Concello durante todo o ano. Respecto á moción, estamos de acordo coa exposición de motivos e compartimos que non debe haber lugar a desigualdades no trato aos grupos locais como aconteceu nas últimas festas. Consideramos tamén necesario establecer un criterio que regule esta cuestión. E, non obstante, sí que votamos en falta unha maior concreción nos acordos, xa que non se especifica que tipo de actividades se aplicará ese criterio de retribución económica. Non queda claro se se refire únicamente a grupos musicais ou se, ao mencionarse tamén as asociacións locais, inclúen outras entidades como asociacións culturais, deportivas ou colectivos veciñais que desenvolvan actividades dentro da programación festiva. Á marxe desta cuestión, que entendemos que sería conveniente aclarar, pola nosa parte, a proposta considerámola positiva e respecto, bueno, ao que acaba de comentar o Partido Popular, pois é unha maneira máis de volver botar a culpa, neste caso, a unha comisión de festas e de poñer en contra, que é o que leva facendo desde que entrou, a comisións, asociacións e demais, en vez de colaborar conxuntamente. Vostedes firmaron un convenio de colaboración e aí teñen vostede tamén vostede responsabilidade en a quen se vai contratar, como se vai contratar e en que condicións. Entón, sí poden facer, si queren. Por Viveiro? Ben, boas tardes a todas e todos. A ver, é un debate controvertido porque é bastante populista traelo ao pleno, sobre todo despois de tantos anos de goberno do Partido Socialista. Na exposición de motivos leo, e acaba de dicilo Iria ahora, que hai desigualdade entre os grupos locais. Eu creo que a todos os que se dixo por parte do Goberno Municipal este ano foi que viñeran gratuitamente. Creo que non houve ningún que cobrara e outros que non. Co cal, a desigualdade sería se houbera distinto trato de uns grupos con respecto a outros. Creo que eso non sucedeu. Se explicou que hai unha situación económica complicada, que ven derivada de atrás. No ano 2003 gastouse 1 millón de euros casi máis do presupuestado, no 2024 casi 500.000, a situación económica era delicada e había unha partida económica na que nós, na parte que nos toca, ao Partido Popular exiximos que non se gastara máis diñeiro do que se recauda. Denos os datos outro día, por aí se anda. Claro, é moito máis fácil gastar o que non hai, non? Que iso o que se viña facendo. Por outro lado, cando se dice que non, decir, que non se apoia aos grupos locais ou que non se retribúe económicamente, eu entendo que todos e cada un son merecedores de cobrar unha retribución económica, se se pode, se as arcas municipais o permiten, porque é unha axuda ao traballo que se realiza. Eu formei parte durante moitos anos dun grupo aquí e creo que é necesario, cando se pode. E o que non estamos de acordo é obrigar a un goberno, a unha xestión concreta dos fondos do Concello ou a unha comisión de festas a ter que actuar dunha determinada maneira, cando a comisión ou o Concello pode negociar con calquer grupo local si cobra ou non cobra. E o grupo local pode dicir si cobra ou non cobra. É unha negociación entre dúas partes. Estáse brindando unha oportunidade. O que tamén hai que decir igual alto e claro é que cada actuación na praza de cada grupo local costa exactamente, pois mirade, o escenario 2.388 euros diarios. O equipo de luces son na plaza 4.598 euros diarios. Eso supón un total de 7.000 euros cada actuación. Non é que o Concello lle este salindo gratis que actúen os grupos locais na plaza. Estáse gastando 7.000 euros
das arcas municipais en que cada grupo poda ter a oportunidade de actuar dentro na plaza. Xa é un gran esforzo económico. Este ano non se puido facer unha remuneración económica porque a situación era complicada. Vale, eu estou convencido que calquera goberno quere pagar o que poida aos grupos locais, faltaría máis. Eso estou totalmente convencido. E ademais, tampouco non creo que vai ser un criterio habitual. Vai depender da situación económica e do orzamento municipal. Se é orzamento municipal suficiente, cobrarase. É dicir, se é orzamento, un ano virá a Panorama, e se non é orzamento, pois outro ano virá un trío, que é o que suele pasar. Quero dicir, é unha cuestión moitas veces puntual. Nós somos partidarios, sí, de que os grupos cobren na medida das posibilidades do Concello, si iso é posible, pero non de obrigar a ninguén, como está redactado aquí está redactado, e xa remato, garantir que todos os grupos e asociacións que participen na programación das festas municipais perciban unha retribución económica pola súa actuación. Ben, o dixo Iria. Que grupos? En que condicións? Cales concretamente? Non está especificado. Establecer de maneira inmediata un criterio único. Que criterio se seguía anteriormente, para saber cal é o criterio único, como se establece ese criterio, se de forma verbal ou por escrito, e que sea público a que regula a participación dos colectivos locais. Canto vai cobrar cada grupo? En función do número de componentes, se é un solo, se son 3, se son 5, se son 7, haberá que establecer unhas bases determinadas. E outra cuestión, hai unha comisión de festas que coorganiza, que haberá que chegar a un acordo, que considerará xunto co Concello que grupos queren que participe cada ano. Entón, nós non somos partidarios de obrigar a ninguén a ter que contratar obligatoriamente pagando a determinados grupos se ese grupo de persoas que está organizando non considera oportuno. Este ano, no 2026, organizará o goberno do Partido Popular as festas, no 2027 igual organiza outra xente ou outra comisión con outros criterios diferentes aos que temos agora. Pero eso de obrigar, non creo eu que o Partido Socialista trouxera esta moción a pleno anteriormente dentro do goberno. Estou seguro de que non. Gracias. Partido Socialista. Non a traíamos porque pagábamos. A veces con maior ou menor dificultad, pero sempre se pagaron os grupos locais. Aquí hai dúas partes na programación das festas. Hai unha parte que organiza a comisión, a cual lle agradecemos que leva a cabo esa organización das festas durante o 14, o 15 e 16, que organizan as festas de Viveiro, e hai outra parte que organiza unha programación cultural que organiza o Concello de Viveiro. Eu cando me refiro, cando nos referimos na moción de que hai desigualdade, é que é verdad. É dicir, hai grupos locais que non tocaron na plaza, pero sí tocaron nos pasacalles, non vou dar nombres, porque non están nas comisións de goberno, pero que sí que tocaron nos pasacalles e cobraron. Entonces, eles cobraron e os que tocan na plaza, pois non cobraron. É o que decimos. Non nos metemos nas cantidades, porque somos conscientes da necesidade económica que hai nese momento, pero sí que cobrar, se forman parte dunha programación cultural, pois que cobren. Eles, ademais, dan facilidades, é dicir, falamos de cantidades pequenas, que apenas chegan a 1.000 euros, é dicir, o Concello de Viveiro recibiu o ano pasado un convenio de 145.000 da Xunta de Galicia para promoción, para actividades culturais, para promoción turística no verano, musicais, é dicir, unha partida que é unha partida moi pequena. Nosotros non obligamos a nada, Bernardo. Se queres votar en contra da moción e votarnos abaixo, pois vota e explica, xa explicaches, non desprestixianos unha vez máis. Iso quere decir que se estamos, que como estivemos no goberno agora non podemos facer propostas na oposición, pois é unha proposta totalmente lícita, é dicir, aquí puxemos 3 puntos, pero se queres reducimos a 1. É dicir, aquí o que queremos é que os grupos locais que participen, ben sean en pasacalles, ben sean na plaza, que teñan unha remuneración, sexa cal sexa unha remuneración que se considere nese momento equitativa. Evidentemente non o vou establecer eu que non estou gobernando, pero que cobren. É o que pedimos, nada máis. É dicir, repito, aquí hai dúas partes. Non nos metemos ca comisión de festas, metémonos ca parte que o Concello contrata. Este ano gastou 130.000 euros na programación das festas de Viveiro, a parte do que lle dá a comisión de festas. Solo iso. Benega. Sí, no, nada máis que engadir. Incidimos en iso, en que, bueno, sí que estaría ben concretar logo cales, que tipo de actividades logo incluiría, pero, bueno, iso é algo que tamén que se pode acordar a posterior, unha vez tomado o acordo de retribuir esas actuacións. Entón, pola nosa parte, vai ser a favor. Por Viveiro. Ben, nos,
ao grupo que propón a moción, decimoslle que vale. Nosotros, como está redactada a moción, a vamos a aprobar. Si traedes outra moción con unhas propostas concretas e claras do que se quer remunerar en función de o número de integrantes, do tipo de grupo, do tipo de banda e demais, se trae esa proposta, estamos dispostos a mirar de votar a favor, tal e como está redactada no, porque estáse obrigando a unhas cuestións que dependerán agora mesmo dun goberno, pero dentro de un ano igual de outro ou non. Gracias. Vale. Para rematar, antes de pasar a votación, Tengo yo la Ay, última perdón, palabra. perdón, un perdón, minutito. perdón. Nada, Perdón, solo por María, decir perdón, que sí, sí. creo que está moi claro aquí. O sea, aquí é que os grupos locais que participen nas festas, ben sexa actividades culturais ou tamén musicais, que cobren unha cantidade que se considere nese momento según a dificultade económica. Creo que non creo que sexa moi complicado, é dicir, que cobren os grupos locais que participan na programación das festas de Viveiro. Non hai máis, é que non sei se non se quere votar, pero eu creo que está moi claro. Nada máis. Xa, María. Xa. Sí. Vale, a ver, solamente dicir unha cousa que sí que é certa, o que dixo Iria, o que dixo Bernardo. Moi fácil chegar aquí e falar e dicir todos os grupos locais, da igual que seña 1, 25, 50 ou 75. Entendo que estas cousas haberá que establecer unhos criterios e que veñan acompañados, ademais, de partidas económicas. Iso é o que ten que facer. E senón, cando hai orzamentos, pois tamén se poden facer as modificacións que haxa que facer para dotar eses grupos que non sei se teñen nomes e apelidos ou non os teñen, e se son grupos de música, grupos de baile, grupos de teatro, grupos, claro, porque todo eso está aí, no aire. Ou os de danza que veñen a facer gimnasia rítmica aí encima. Non se trata de facer as cousas encima do que é o palco ou debaixo, non se trata deso, se trata de pagar ou non pagar, canto pagar, de que maneira pagar e a quen lle hai que pagar. E despois hai que saber con que vas a pagar. Porque se non tes que pagar, claro, é moi fácil deixalo a deber como deixastes vos a deber o que deixastes a deber, que logo tivemos que pagar hasta todas as asociacións e clubes deportivos, cando chegamos nós, que tivemos que aprobar 2 orzamentos no mesmo ano. Evidentemente, claro, é moi fácil facer as cousas e tirar da manta. Sí, podemos facer o que queiramos, pero unha cousa obxectiva está aí. Non me estou inventando absolutamente nada, vale? En todo caso, cando haxa que pagar, hai que pagar a todos, porque tampouco sei porque vostedes, nesta moción, resulta que eliminan, excepcionan os grupos que derivan do conservatorio. O sea, precisamente son os rapaces e rapazas que están salindo do conservatorio e que están intentando salir adiante e facerse un grupo que teñen toda a vida por diante, son precisamente os únicos que excepcionamos. E logo falamos de discriminación. Ou cobran todos ou non cobran. É dicir, entendo que cando haxa para cobrar, deberán de cobrar todos. Cando haxa para pagar, cobrarán todos. Eso teño claro. Os que salen do conservatorio e os que non salen do conservatorio. E, por suposto, os que queren ter cabida na programación das festas teñen o palco e o son e as luces a súa disposición, que, como ben describiu Bernardo, nos costa 7.000 euros diarios, pero moito máis fácil, bastante máis fácil, deixar solamente o palco e o sonido e as luces 3 días das festas, que son os días grandes, e xa forrábamos moito. Multiplicade. Como sempre. Multiplicade, non, como sempre non. Que hasta tivestes vos 15 días o palco aí, non unha semana. Entonces, vamos a ver, señoras e señores. Agora, tamén é certo, claro que hai que pagar, e que pagarlles a todos, pero que o digan, precisamente, os que lle pagaban hasta un paje do Rei Mago e o resto non, ten a cousa bastante que decir. Sí, señores, pagábanselle a algún paje dos Reis Magos por horas traballadas o día 5 de xaneiro e resulta que os outros non. E logo non falamos de discriminación. En fin, nada máis. Pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois moi ben, venga.
Volvemos a votar, non? Voto de calidad, ¿no? Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada a moción. Dación de conta de resolucións da alcaldía toma en consideración da renuncia presentada polo concelleiro don Juan Ramón Martínez Castro. Juanra, tes a palabra. Hola. Bueno, vou ler porque así non me olvido de nada, vale? Boas tardes. En primeiro lugar, quero agradecer o trato recibido cara a miña persoa por parte de todos e cada un dos concelleiros e concelleiras que formamos e formaron parte desta corporación. Teño que dicir que me sinto profundamente orgulloso de ter formado parte desta corporación. Venga, Juanra, venga. Sobre todo de ter tido a oportunidade de representar a nosa veciñanza, de escoitar as súas preocupacións. Pensei que iba a ser máis fácil, compartir as súas inquedanzas e intentar dar resposta dentro do diálogo e a proximidade ás necesidades reais do día a día, non? Ese contacto directo coa xente foi, sin dúbida, pois un dos aspectos máis enriquecedores desta etapa, moi ligado tamén á defensa do rural, non? Do noso rural, que creo que é unha parte fundamental da identidade, da cohesión social e do futuro do noso concello. É unha parte importante que creo que temos que, bueno, pois intentar facer un esforzo por coidar. Quero expresar tamén o meu agradecemento a todos e cada un dos traballadores e traballadoras do Concello polo seu labor diario, pola súa profesionalidade, pola atención constante á veciñanza, porque creo que é unha peza clave para que a administración municipal pois funcione e este ao servicio das persoas. No plano máis persoal, esta etapa política foi para min pois unha auténtica aprendizaxe. Sempre digo que aquí fixen o mellor dos másteres posibles en política, porque no pouco tempo que estuven, pois aprendín non só dos procesos políticos, tamén pois do trato humano, non? Vivín eleccións municipais, autonómicas, estatais, europeas, viví momentos de ilusión, tamén de incerteza, de incertidumbre. Participei en negociacións para formar goberno e incluso vin de preto pois unha moción de censura, non? Todas estas experiencias axudaron a comprender mellor a política, pero sobre todo a entender que a súa razón de ser está sempre, por moito que se diga, ao servizo da veciñanza, non? Hoxe comparezo para presentar formalmente a miña renuncia á acta de concelleiro, unha decisión meditada e adoptada por motivos persoais. Marcho coa tranquilidade de ter intentado actuar sempre con honestidade, responsabilidade e respeto cara ás persoas ás que representei. Desexo o millor a Carmen, que é quen vai continuar asumindo esta tarefa, coa confianza de que seguirá traballando polo ben da veciñanza e do conxunto do territorio. Moitas gracias. Eu creo que merece unhas palabras polo menos de cada voceiro, non? María. Bueno, pois desexarlle que lle vaia ben, ademais fomos compañeiros de goberno, pouco tempo, pero fomos e foi un placer coincidir e traballar contigo e, bueno, pois sigues en Viveiro,
non estás no Concello, pero seguirás, eu creo que traballando polos veciños e veciñas, pero dende o outro lado. Moitas gracias, Ramón. Bernardo. Ben, pois pola nosa parte, darche as gracias por todo o traballo realizado e polo bo traballo realizado na parte que che correspondeu no tempo de goberno o noso respeto polo traballo que fixeches durante este tempo aquí estamos para o que necesites. Bueno, Juanra, eu creo que cada vez que se vai un concelleiro todo o mundo sabedes, non? E sobre todo cando marchades o que deixastes aquí, sobre todo o esforzo, porque ao final non te das de conta hasta que estás metido, que seña no goberno ou na oposición. Isto exixe un esforzo engadido, non solamente a nivel profesional, que tedes as vosas profesións, a maioría de todos nós, sino que a nivel persoal, non? Pero sí que é certo que fora das discrepancias políticas que haxa, hai unhas relacións persoais que sempre están aí, vale? No noso caso, polo menos no meu, contigo e tamén co resto dos concelleiros, certo é, dos de que se foron, e máis contigo estreitamente, teño que decir, vamos, pois sí que houbo sempre feeling, unha boa relación persoal, porque, bueno, porque aparte de todo, somos persoas, non somos políticos desleilados, non? Pero lamento moito que te vayas, sinceramente, eu creo que formabades, bueno, pois un bo grupo, e si que tanto movimento a mí xa me empeza a marear, pero bueno, que é unha mágoa, ao final que te vayas gustaríame por o tempo que resta, non? Que acabáramos xuntos, se é que temos que acabar ou incluso que seguíramos xuntos, pero bueno, se ten que ser así, pois eu entendo perfectamente que isto é moi exixente e que, bueno, que chega un punto que tes que decidir, ti decides evidentemente o mellor pa ti, que en definitiva é o que tes que facer, non? Mirar por ti, porque os demais ás veces, bueno, pois miran de si. Entón, gracias por todo, polo teu traballo e moita sorte que sei que estás a ter, non? No teu traballo, pero na vida tamén. Bueno, a mí tamén me gustaría. Ai, perdona aí. Grazas. Bueno, Churiño, agora sí que te podo chamar Churiño, que de concelleiro Juan Ramón, e agora volvemos ao Churiño. Bueno, non imos empregar este momento para unha despedida, porque a realidade é que continúas, bueno, temos o privilexio de poder continuar traballando contigo co foco posto xa nas municipais, non? Bueno, se Iván agora non o vas facer como cargo público, sí que o vas seguir facendo como unha peza clave na equipa do BNG de Viveiro. Bueno, e iso é do que quería falar agora, non? Do traballo que aportache que aportas a este concello e á veciñanza de maneira totalmente altruísta, a pesar de ser de Camariñas. Bueno, agora xa eres máis de Viveiro. Sobre todo queremos agradecerche o compromiso co concello, coa veciñanza, cun traballo que podemos cualificar de impecable. Bueno, de feito, a veciñanza pois, chega a falar de ti como concelleiro de medio rural. Iso non é pouco. Iso consíguese, sí, conseguíchelo en moi pouco tempo e non só pola túa capacidade, pola túa formación ou pola túa maneira de traballar, que a demostrache con creces, senón tamén por algo igual de importante e que escasea bastante, que eres moi boa xente, Churiño. Eres boa xente, tes un corazón enorme, moi bo compañeiro, unha persoa con moito sentido común, con moito sentido do humor tamén, e cun fondo sentido da responsabilidade. E eses son valores que hoxe en día fan moita falta. E xa a nivel persoal, sí que me gustaría engadir tamén, darche as grazas personalmente por poñerme todo tan fácil. Sempre me posto facilísimo. E cando estás rodeada de xente que che facilita tanto as cousas, que facilita o camiño e que fai que todo vaya sobre rodas, sinto a necesidade de dicilo en alto, porque me sinto moi orgullosa, moi afortunada e moi agradecida de que formes parte da nosa equipa. E remato dicindo que eu agardo que nun futuro Viveiro poda volver contar contigo como concelleiro
porque Viveiro o merece, porque a veciñanza o merece e porque tú tamén o mereces, Churiño. E así que, nada, de verdade, moitas grazas e, como dicía ao comezo, continuamos. E continuamos, como diría, co rogos e preguntas. Partido Socialista. Boa tarde de novo. Primeiro rogo a adxudicación das obras de mellora para a reducción do risco de inundación do río Fontecova na zona de Arxi de Xunqueira. Segundo a información oficial da Xunta de Galicia, en agosto de 2025 licitaronse as obras de mellora para a reducción do risco de inundación do río Fontecova na zona da Arxi de Xunqueira por un importe superior a 812.000 euros, sendo finalmente adxudicadas a principios do mes de marzo de 2026 por unha cantidade superior a 770.000. Dita actuación enmárcase nun convenio de colaboración entre Augas de Galicia, a Diputación de Lugo e o Concello de Viveiro. Compre lembrar que este convenio foi impulsado e deixado encamiñado durante o goberno anterior do Partido Socialista no goberno municipal. A redacción do proxecto encargado pola Administración Autonómica demorouse durante anos por parte de Augas de Galicia, atrasando injustificadamente unha actuación urxente para o municipio. A pesar de que as obras xa están adxudicadas desde marzo, o actual goberno municipal non trasladou información básica nin á corporación nin á cidadanía, o que evidencia unha preocupante falta de transparencia nunha actuación de especial relevancia. Neste sentido, este grupo municipal quere señalar que nos orzamentos municipais de 2026 non aparece de forma clara nin identificable a achega económica que corresponde ao Concello de Viveiro, malia tratarse dun compromiso derivado dun convenio en vigor, tan só o importe das expropiacións preto de 40.000 euros. Descoñécese públicamente a empresa adxudicataria das obras. Non se informou do cronograma de execución a pesar de que o prazo estimado é de 8 meses. Non se deu conta do grado de cumprimento do convenio nin a situación administrativa actual da mesma. Esta falta de información resulta especialmente grave tratándose dunha intervención nunha zona con risco elevado de inundación que xa sufriu consecuencias moi graves no pasado. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Socialista formula o seguinte rogo: que o Goberno Municipal abandone a opacidade en relación con esta actuación e facilite de maneira inmediata e completa toda a información, incluindo a empresa adxudicataria, o calendario real de execucións das obras, a cuantía exacta da achega do Concello de Viveiro e o seu encaixe no orzamento municipal e o estado actual do convenio e o seu grado de execución. Gracias. A ver, Suso, tú consultaches isto xa antes de traer os rogos, xa se te explicou por parte dos técnicos que isto é un gasto plurianual que vai recollendo no orzamento, que van incluídas as expropiacións, que tivemos que facer as expropiacións porque as deixache de sin facer, cando pidache destes as feitas para apurar se tanta presa como vendís ten esta obra, pidache de facer o que vos correspondeu nos anos que estuveche desde o goberno, que isto xa non é da hora. Nos collímolo, temos que toda a presa para intentar activar a obra e facer as expropiacións. Se tanto che preocupa que a empresa foi adjudicataria, que a verdade non sei que aí que opacidade hai, porque eu puxen en Google Arxi Fontecova e a empresa adjudicataria misturas obras e proxectos S.A. O sea, é información pública, como cualquier contrato público, é por lei, teñen que dicir a quen se adjudicou o contrato. Non creo que haya opacidade de ningún... a min é igual que foi en misturas, que foi en FCD, Ferrovial, o que enseña adjudicatario o contrato, como me dá a min. Se ademais, tú sábelo, é unha adjudicación que fixo Augas de Galicia directamente, o convenio a 3 bandas, e se ocupaba Augas de Galicia de facer a contratación, así o fixo. Entendo que sacaría, como marca a lei, a obra de contratación, habría un contrato público onde se presentarían diferentes ofertas e ganou esta empresa que se chama Misturas, Obras e Proxectos S.A., para que conste en acta que é a adjudicataria de la obra de Xunqueira. Ben, as expropiacións non foi unha cousa política, foi unha cousa técnica. Técnica, porque durante 3 anos, o goberno municipal do Partido Socialista e despois xunto co BNG incluímos a partida para expropiacións. Se non se executou non foi culpa do goberno municipal. Xa yo lo poño por diante. Segundo punto, o meu Google debe de estar, como se dice, desfasado, ou non debe estar actualizado, porque eu busquei e a verdade é que non encontrei. Hasta busquei na plataforma de contratos da Xunta de Galicia. A mí é igual que empresa lle toque, o caso que a faga. O caso que a faga. Porque o que saleu na prensa, saleu
o tema da adxudicación, pero non saleu o nombre da prensa, que eu non lle digo que ustedes non puxeran, cuidado, que ustedes non licitaron nada, licitou a Xunta de Galicia. Ben, e tal como se pode comprobar ao longo deste proceso, producíronse varias modificacións en cuanto ás cuantías. Se primeiro era 900.000, logo baixou a 812.000 e ao final foi adxudicado en 770.000. Ben, cando estaba adxudicado, o sea, cando estaba pensado nos 900.000, porque tardouse varios anos en facer esa licitación, pois a verdade é que a Xunta dixo: "Oi, non vamos gravar o Concello, máis do que tal, vamos poñer 600.000 e o Concello e a Diputación o resto. 160.000 ou 170.000 cada un. Vale. Baixaron a 812.000, baixan agora a 700 e pico mil, pero agora a Xunta vai poñer 469.000. O sea que o Concello sigue poñendo 150.000 euros. Sabendo que, ademais, a Xunta, en este caso, que o reconoce na propia adxudicación, en este caso na prensa, que dice que paga un 61% da financiación e, además, é con fondos a través do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia con fondos do Next Generation de Europa. Con lo cual, seguimos gravando ao Concello igual. Gracias. Ben. Xa non pode falar. No, sí, ben, pero que non se quere que es que te diga. Eso. Xa está. Que a fagan. Listo, canto antes. Vamos a intentar facelo o antes posible, está claro, Perfecto. para evitar o problema. Vale, perfecto. Segundo rogo. Ten que poñer o crono aí en marcha, que non está ducho aí, Vicente, nada. Son 2 minutos, me parece, non? No, son 3. Vale. Vale. Situación dun poste de formigón danado no campo das Douradas de Vieiro. O Grupo Municipal Socialista desexa trasladar ao Goberno Municipal a súa preocupación en relación cun poste de formigón situado no campo das Douradas de Vieiro, concretamente tras subir á zona de estacionamento, sendo o primeiro poste de dereita. Segundo temos coñecemento, este poste resultou danado supuestamente polo impacto dun camión dunha das orquestas que participou nas pasadas festas do San Ciprián de Vieiro, o pasado mes de setembro. Como consecuencia do golpe, a base do poste quedou deteriorada, presentando problemas de estabilidade, motivo polo cal foi suxeto de maneira provisional mediante un puntal de obra, situación na que continúa na actualidade. Compre salientar que este poste non só presenta un evidente risco para a súa inestabilidade, senón que ademais soporta a rede de peche do campo, o que incrementa a perigosidade para as persoas usuarias da zona. Por todo exposto, rogamos ao equipo do Goberno Municipal que informe sobre o estado actual do expediente relacionado con este incidente, que indique se se iniciou a reclamación á empresa responsable polos danos ocasionados, que se aclare se está prevista a reparación ou sustitución do poste e en que prazos, e que de maneira urxente se adopten medidas necesarias para garantir a seguridade na zona mentres non se resolva definitivamente esta situación. Gracias. Moi boas tardes a todos. Estamos a traballar co da aseguradora, que xa sabe vostede que é complicado. E encima cá que nos tocou, que é que máis problemas dá, co Mafre. Sabédelo moi ben, que as outras nunca temos problemas con ningunha, pero con esa é moi complicada. Os técnicos foron ali e non ven risgos que caiga, pero nosotros máis estamos para podelo poñer o Concello e despois saber se a aseguradora nos paga. Eu non quero alertar a naide nin poñer a naide, eu non son técnico. Eu só que outro día aparquei, que fun a un enterro a Vieiro, e aparquei ali, e aparquei ao lado mismo. E cando salín do coche, dixen, eu quedar aquí seguro, cuidado. Por que? Porque efectivamente se ven os serraxos, vese o que é o ferro, a ferralla, ves do poste abaixo que está sin cemento ni nada, está aguantado ahora mismo solo pola ferraxe. Eu por iso digo, viño un puntal ali de obra, que eu non digo que non aguante, pero ademais, como así como recalco no rogo, que suxeta a rede, ainda encima ten máis peso. Eu por iso o digo, nada máis. Pero se están ustedes, xa está aberto o expediente e estamos en reclamación, pois canto antes o podan facer mellor. Nada máis, gracias. Seguinte. Retirada dos restos da poda do Parque de Lavandeiras en Celeiro. O Grupo Municipal Socialista desexa trasladar ao Goberno Municipal a súa preocupación pola situación actual do Parque de Lavandeiras en relación coas corta de podas xa realizada hai preto de 2 meses. Tras ditos traballos,
O resto da poda permanecen acumulados en distintos puntos do parque, destacando un volumen considerable a carón da antiga fábrica de Alonso, así como noutros montóns repartidos polo propio espacio, tal e como se pode comprobar nas imaxes achegadas. Nun pleno anterior, desde o Goberno Municipal indicouse que estes restos non foran retirados ao estarse á espera de xuntar toda a poda. Porén, entendemos que transcurrido o tempo suficiente e non existindo xa novos traballos de poda na zona, naquela zona polo menos, non se xustifica o que estes residuos continúen ali depositados. Esta situación non só afea a imaxe e o estado de conservación do parque, senón que tamén pode supoñer algún risco, especialmente en épocas de maior uso destes espacios públicos, sobre todo agora na primavera. Por todo exposto, rogamos ao Goberno Municipal que explique os motivos da demora na retirada dos restos da porra do Parque de Lavandeiras, que informe cando está prevista a súa retirada definitiva e que se aclare, isto xa é un pouco de coña, non? Intención de manter estes restos, se teñen a intención de manter estes restos hasta as próximas festas do San Xoán, para a súa utilización nas tradicionais lumeiras, ou, se por contra, se procederá a súa retirada inmediata. Gracias. A poda no parque está retirada. Ainda vi as fotos, perdón, non sei cando a retiraron, é que ontes fun a Celeiro e comproveino in situ. E teño foto, de feito, o baixo pola mañá. Pois me parece moi ben, se o sei, fai 15 días, así xa estaba. Usted, desde logo, é máis rápido, mi madriña do ceo. Cando lle faiga un rogo, ou estaba neso ou xa foi, pero alégrome de que así sexa. Gracias. Moi ben. O resto teño oral. Suso, Sí. a ver, as empresas collen vacacións e tocounos con Semana Santa empezar ayer eran horas cero, o lunes. Que queres que lle diga? E a ver, donde dice vostede na zona detrás da fábrica, acumulamos todo ali porque había moito material que, como sabedes vos, o punto limpio que temos non chega a todo o volumen que había no Parque de Lavandeiras, porque había moito que se podou. Ora vai nos vir unha empacadora e levar todo. Vai ir antes de San Juan, porque ali San Juan non é que en Covas. Como en todos os sitios hai fogatas, eu por eso dicía, non por outra cousa. Logo teño un oral despois, cando toque. Bénega. O San Juan fixos en Lavandeiras moitos anos, cando eu era pícara. Era un bon San Juan. O primeiro rogo é... Ai, pois sí, perdón. No. O primeiro ten a ver coa renovación da rede de abastecemento en Landrove, que volveu a haber unha rotura nos últimos días. Xa en decembro presentáramos unha moción, non, para renovar este tramo da rede e naquel momento o Partido Popular anunciou que as obras de renovación se executarían no primeiro trimestre deste 2026. E é por eso, que xa pasado este prazo, sin que se levara a cabo a actuación comprometida, pois traemos de novo o rogo para que se executen canto antes e preguntar logo como está o tema. Grazas. Vale. A ver, é certo que dixemos naquele momento que a nosa previsión era que a obra se executara no primeiro trimestre do ano 2026, porque así nos fixo chegar ese prazo a empresa Viacua, que é a empresa concesionaria, que é concesionaria de fai moitos anos, que ten un contrato prorrogado e que todos conocemos como funciona Viacua, que medios materiales e humanos dispón, e da capacidade de resposta que ten cara a este tipo de actuacións. Despois desa actuación que estábamos, supoño que estaríamos en Celeiro, cun problema que había en Celeiro de abastecemento, que tamén se trouxe ao pleno, de saneamento, perdón, se trouxe ao pleno esa incidencia, ainda faltan por rematar detalles ali, porque lle surgeu unha obra nas Aceñas que tamén estaba programada e que tamén se demorou, como as obras... A ver, eu entendo que é difícil de comprender, pero as obras son temas abertos, non son temas pechados. Me refiero que sabes cando empezas, pero non cando rematas as obras, vale? As obras das Aceñas
levou máis tempo do que eles tiñan planificado nun primeiro momento e nos dicen que contan a finales deste mes, principios de maio, empezar ca obra de Landrove, que é prioritaria tamén, porque sempre rompe. E estamos todos de acordo, penso que non hai ningún grupo nesta corporación que non pense que esa é unha obra prioritaria. Pero igual que era prioritario o Celeiro, como era prioritario tamén o das Aceñas, que era un punto de vertido que había que solventar, e así se vai facer, e se fará en maio. E pedimos disculpas á veciñanza por esta demora, porque os veciños de Landrove son os máis perjudicados e, bueno, a zona de Galdo e demás. Seguinte. Espera que espero por Vicente. Gracias. O segundo rogo ten a ver coa ordenanza de mercados. E sei que traemos porque, bueno, últimamente chegaronos varias queixas de veciños e veciñas pois que non saben ben pois onde teñen que ir comprar as patacas ao camión das patacas, porque estaba na esplanada do Febe, logo estuvo no centro comarcal e agora nada a esplanada da variante. E ademais, moita xente, moita que lle compra ese señor. E, bueno, encadrado dentro desta circunstancia, a venda ambulante o sea, de camións e tal, está regulada na ordenanza de mercados que quedou pendente de actualizar, non? Que estivemos redactando cando estábamos no goberno e quedou aí pendente de darlle continuidade. Entón, por eso, pois, o que rogamos coñecer é cales foron os motivos que levaron ao cambio de ubicación deste posto do camión e tamén como van os avances da redacción da ordenanza. Ben, a ordenanza de mercados, como tamén fixen saber en diferentes intervencións en plenos, nós estamos intentando actualizar as ordenanzas, entre outras cousas, para intentar mellorar os ingresos do Concello, que están moi mermados. E creemos que hai moitas que están obsoletas, entre elas as de mercados. O que non significa que haxa unha ordenanza de mercados vigente. Me sorprende que me preguntes por unha actividade privada dun tío que vende patacas. Porque, ao final, a fin de cuentas, é unha actividade privada dun paisano que colle un camión e vende patacas, unha actividade prohibida de por sí en Viveiro, se se fai fora da regulación de mercados que todos coñecemos, que hai 2 mercados ao mes, o de primeiros e día 15, e temos o mercado dos jueves, onde se venden patacas. Hai aquí unha compañeira miña que traballa nunha empresa que vende patacas no mercado e que as vende na plaza. Temos os permisos en regla, faino toda a vida, leva de Nuestro Señor vendendo as patacas na plaza, e o mercado de patacas en Viveiro non está desabastecido. É certo que hai un señor que fixo esa actividade dunha maneira irregular, porque non se atendía a ordenanza, iba por libre, e dai que en Febe, onde non somos competentes, como ti ben sabes, ao parecer vendía aí, supoño que Febe non lle parecería ben ou non habría acordo ou que fora con Febe, que era un problema do paisano con Febe, e despois se puxo nunha esplanada a vender patacas, e unha actividade que non está regulada. Independentemente, como calquera actividade que non é legal, pois non se pode permitir. A ordenanza, actualización da ordenanza, estamos nelo, estamos buscando alternativas aos mercados, a facelo en sitios alternativos, porque tamén creo que aquí teríamos que ter no pleno un debate profundo da evolución dos mercados e das consecuencias que ten facer os mercados na plaza, os consiguientes deterioro das calles pola evolución dos mercados. Os mercados evolucionaron dunhos paisanos que viñan das aldeas os seus produtos a vender en cestas no suelo a meter camións na plaza para a venta de... Bueno, a tendencia do mercado ambulante é esa. Entón, hai que buscar unha solución a esa situación. E estamos buscando espacio para darlle encaixe a todo eso. Sí. Bueno, se traio este tema porque non sei se dá conta, pero case a maioría de comerciantes son actividades privadas. E moitos dos que venden tamén son de fora, tamén na praza, non? De feito, a ordenanza o que pretende regular, ou o que pretendíamos nós, era regular o mercado semanal e o mercado quincenal. E tamén iba incluído a merca ambulante, que é ao que me refería, que son os camións, que hai varios, igual que hai os que andan polas parroquias e demais. Incluía todo eso. Por eso, a nosa intención logo de darlle prioridade canto antes, porque realmente, absolutamente, todos os mercados que hai no Concello de Viveiro
Está en ese regulamento. Pode vir quen queira, pode vender quen queira, donde queira, como queira, sin pagar, sin nada. Agora sí que ven que se están solicitando as autorizacións por fin, que xa se están a presentar, por eso pregunto como van os avances para a tramitación da ordenanza. A ver, nós creo que actuamos con total claridade cales son as nosas intencións. Por un lado, normalizar e regularizar, non esa situación, todas as situacións do Concello. Aquí, desde a Alcaldía, está facendo un esforzo moi importante intentar regularizar moitas situacións que se viñan facendo de maneira de compromisos verbales. E poño un exemplo que é a cesión de espacios públicos no Concello de Viveiro a diferentes asociacións que dispoñían desos espacios e que non había un compromiso formal de cesión dese espacio e que quedara por escrito quen se responsabiliza e quen ocupa cada espacio, a modo de exemplo. E co tema de decir aos vendedores que regularizaran a súa situación porque desde o COVID se suspenderan e quedaran en stand-by hasta ese momento, pois entendemos que é o que hai que facer e por eso fixemos. Independentemente que pensemos que a ordenanza hai que actualizala. Insisto no que como presentas o rogo, porque é normal que se traiga calquer cousa ao Concello para hablar genéricamente dos comerciantes. Porque estamos falando dun comerciante que todos sabemos quen é, por a descripción que ti faz de Febe e o posto de patacas, e unha persoa que estaba desarrollando unha actividade ao margen do regulamento bueno, a ordenanza que regula esa actividade comercial e que estaba ao margen dela. El pode vender patacas en Viveiro sin ningún problema, pode montar un establecimento de patacas, el pide unha licencia de actividade como pide outros establecementos que venden patacas en Viveiro. E insisto, o mercado de patacas en Viveiro non está desabastecido, podes comprar patacas sin comprarles este paisano, hai máis xente que as vende, hai xente que paga os seus impostos en Viveiro, que ten todo en regla e que vende patacas. Entonces non sei por que tenemos que ver, porque se teño que explicar un paisano que ven cun camión, independentemente que as paisanas sean as mellores patacas do mundo e as máis baratas, que é un problema do mercado, pero aí non vou entrar. O que si che digo é que non vamos a dar cobijo a este tipo de actuacións, que non ten sentido o que me estás a pedir. En definitiva, que hai exactamente donde colocarse se un quere vender patacas. No mercado aquí ou no mercado ali, vale? Pero o que non se pode facer é poñerse un donde queira, porque existe unha regularización aínda que teñamos que actualizar a ordenanza de mercados. Certo é que estamos á espera de que o espacio exactamente donde queren ubicarse, que é aí enfrente, que é donde Carlos V, non é do Concello. E como non é do Concello, estamos en trámites para non ter que facer a solicitude cada vez que se desplaza aí o mercado e pagar unhas tasas a costas. Entón, ata que non seña noso, que estamos en trámites, vale? O que pasa que tardan, con costas xa sabemos como é o tema, non? Entendo que deberíamos de colocar, de darlle xa a ubicación exacta. Entón, o que é mercado tradicional non importaría telo aquí. Os camións, evidentemente, hai que quitalos do casco, porque non pode ser. Porque hoxe tenemos 2 ou 3, pero mañá, se queren vir 10, entonces temos aquí un aparcadoiro na praza. Iso é inviable, non? Entonces, sí que é certo que hai que facer o que hai que facer, hai que actualizala, pero eu personalmente, creo que a ubicación eles tamén queren, sería ali, pero non é noso. Entonces, claro, temos que contemplarlo como espacio nesa mesma ordenanza, esa é a circunstancia. Vale? Grazas. De feito, bueno, sei que non teño hora, pero só unha pincelada que, de feito, preguntaba polo do camión para saber se era el precisamente que se movía como quería ou se era seguindo algunha orde ou algunha directriz logo do... No, sabes que pasa? De feito, ademais, avisouselle de que non podía estar ali, nin podía ubicarse, bueno, non é ese único sitio que estuvo aí arriba, na Ponte Labrada, o sea, colocábase donde lle viña ben. Entón, claro, houbo denuncias, Entón, avisouselle de que eso non podía ser, que tiña que pedir permiso
para ubicarse nos espacios que ten determinados o Concello como calquera outra persoa que quere facer ese tipo de venta. Entón, o que solicitou, creo que esta mañá estiveches ti tamén, non? Exacto, na mesa, díxolle que solicitara un posto na Praza de Bastos, que tamén sería outra posibilidade. E, de feito, bueno, solicitouno, pero, bueno, esta mañá creo que non se poido facer e hai que esperar, pero, bueno, evidentemente, el non pode vender patacas donde lle di a gana. Eso está claro. Vale, gracias. E o último rogo é de outra ordenanza tamén, que tamén quedou pendente, que é a da tenza de animais, que, bueno, quedou redactado o borrador en febreiro do 2025, xa se trouxo a pleno en maio e comprometeronse a facer unha reunión porque o único que quedaba de consensuar entre os grupos da ordenanza era as zonas de espareximento canino, que, bueno, o resto do texto en principio si estaba todo o mundo de acordo. E, bueno, pasou un ano e de momento non se mantivo esa reunión e de feito é a terceira vez que traemos este rogo, por favor, queremos esa reunión. Gracias. Sí. A ver, nós pensamos na ubicación deste espacio na zona da Rotonda de Misericordia. Estamos á espera de que se redacte o proxecto porque vai actuar a Xunta nesa rotonda, se vai facer unha modificación e estamos esperando a ter o proxecto definitivo para ver o espacio que nos quedaba e ver se encaixaba ali esa zona. Pero non, ainda non temos o proxecto. Cando temos o proxecto, pois miraremos o encaixe e se é así, pois proporemos poñelo ali. Vale, a miña pregunta é, solo contemplan ese espazo? Porque se hai máis, bueno, podería seguir dar para diante coas áreas que hai e logo se pode facer unha modificación da ordenanza incluindo ese, porque non se sabe iso para cando vai ser aínda. Se aínda se vai agardar a executar todas as obras e Non, non executar as obras non, pero cando se diseñe, se verá o espacio que hai disponible, se poderá dispoñer ese espacio para ese uso. non hai proxecto diso aínda. Están redactando o proxecto. Ainda non Estaba anunciado en xullo de 2025. Sí. Vale. Vale, gracias. Temos nada, un oral para despois. Por Viveiro. Ben, e o aparcadoiro da variante carece dunha señalización horizontal axeitada, que delimita as prazas de aparcamento e tamén de vías interiores indicativas de entrada, saída e sentidos de circulación. Estes feitos van que en días de alta ocupación, ademais de minimizar a súa capacidade, se poidan producir situacións de risco para os usuarios. O mesmo acontece no aparcadoiro do pabillón municipal de deportes, que únicamente conta con señalización horizontal na zona de aparcamento destinada a autocaravanas. O resto do aparcadoiro carece de señalización que delimita as prazas de aparcamento para os outros tipos de vehículos. Por todo o exposto, rogamos ao equipo de goberno a realización das xestións necesarias para acometer a sinalización proposta nos aparcadoiros da variante do pabillón municipal de deportes, definindo os espazos para cada tipo de vehículo, debendo incluir, no caso do aparcadoiro da variante, sinalización numérica para os postos do mercado do día 1º e de 3º do domingo de cada mes. Gracias. Moi boas. Mira, no aparcadoiro do pabillón non marcamos todavía porque estamos tamén, xa saleu publicouse por consulta previa unha ordenanza para as autocaravanas, vale? Entón, agora estáse traballando na redacción do proxecto de ordenanza, houbo, creo que un par de propostas de algunhas asociacións de autocaravanistas, entón estamos xa iniciando o proceso para ubicar, porque realmente aquilo creo é unha boa ubicación, porque sempre ao final pasas por ali e hai 50 caravanas ou máis. Entón, estamos esperando a ver esas consideracións, vale? E cando redactemos, pois hai que ver cal é a cantidade de caravanas que vamos ubicar ali, si vamos reservar un espacio para o pabillón e a mitade para autocaravanas, bueno, para redistribuir un pouco o espacio, non? Entón, estamos á espera desas propostas das asociacións para pintar. En canto ao dali do Carlos V, xa hai un ano empezamos os trámites para facer noso ese espacio. Ese espacio está cedido
por costas a ASI, cedeullelo no seu día cando fixo a obra da variante, ali da carretera, non? Nós pedimos a cesión a ASI, a Costas, pero Costas nos dice que lla cedeu a ASI. Entón, a ASI ten que declarar que non a innecesariedade non dese espacio para que Costas definitivamente nos poida dar en uso ese espacio. Entón, unha vez que seña noso, pois poderemos determinar o que imos facer con el. Seña, bueno, evidentemente, marcar como aparcadoiro ou tamén o tema do mercado, que tamén o do mesmo xeito que o de aquí, tamén estamos facendo, bueno, un reconto, actualizando os que realmente están, os titulares, os que bueno, ás veces xa sabemos como pasan estas cousas, que está a nome de fulanito dun primo de tal, e resulta que chegounos nalgúnha ocasión que lles piden, bueno, incluso os multan, que o posto está a nome dunha prima, e resulta que a multa chega á prima, e o posto non puxo, a prima non ten nin posto, e resulta que lle chega a multa. Bueno, estas cousas que pasan, non? Entón, estamos actualizando os dous, tanto o de alí como o de aquí, para xa saber definitivamente con cales postos contamos, cantos hai e cantos podemos poñer a disposición da veciñanza para o que queira entrar e sacalos. Vale, esa é a situación. Ben, unha cuestión. O da variante non hai posibilidade de falar ca AXI para poder regulalo. Digo, porque se outro hai que esperar o das autocaravanas, e que, por exemplo, no do pabellón, outro día que houve o tema de gimnasia rítmica e tal, ou cando hai moita afluencia no pabellón, cada un aparca como lle apetece. Entonces, digo, o do pabellón podríase pintar cando haxa esa ordenanza das autocaravanas, pero da variante, chegando a un acordo, eu creo que se pode pintar máis que nada para optimizar o aparcamento, basicamente. Sí, non, como aparcamento non habería ningún problema. Claro, que pintar, eu digo pintar as liñas, a AXI non creo que teña problema porque se pinta Eu as liñas. preferíame máis o do mercado co do aparcamiento. Pero do sí. mercado ten que seguir pintado Sí, bueno. igualmente, pero podes pintar noutro color ou como sea. Pero é que, por exemplo, cando é ahora Semana Santa, que hai moita afluencia, sabes, cada un aparca na línea que están os postos do mercado, se vos fixades. Sí. Entón, se estuvera regularizado, seguramente caben máis coches, ou non, habería que mirar pola proporción da esplanada, pero creo que algún máis igual cabe para ter máis aparcamento na zona. De todas formas, temos un pintor, non é por excusa no Concello, como todos sabedes, é da casualidade que estamos tendo algún problemilla, como o tema dali da Plaza de la Unión, que quedou a medias porque está de baixa. Entón, quedou a cousa a medias e montouse a que se montou. Que máis? Algún oral, non? Eso é. Señalización do paso de cebra en Plaza de Juan Dona Petri. Queremos formular un rogo en relación coa seguridade viaria na zona da Plaza de Juan Dona Petri en dirección á Rúa Nicolás Cora, concretamente na esquina onde está a mueblería, onde existe un paso de peóns. Segundo nos trasladou xa bastantes persoas, este paso de peóns non está debidamente señalizado. As persoas que coñecemos a zona sabemos que está aí e actuamos en consecuencia, pero para quen non o coñece supón un risco xa que moitas veces atopan o paso de xeito inesperado, co consiguiente susto e risco. Descoñecemos se a sinalización foi retirada ou caeu sen ser reposta, pero o certo é que a situación actual non garante a seguridade necesaria. É certo que se colocaron algúns elementos como pivotes, pero consideranse que son insuficientes. Sería conveniente mellorar a visibilidade do paso, por exemplo, mediante señalización vertical clara e incluso con reforzo de pintura chamativa na calzada. Por isto, rogamos ao equipo de goberno que revise esta situación e adote as medidas necesarias para garantir unha correcta sinalización e mellorar a seguridade nese punto. Gracias. Tomamos nota, Sus. Moi ben. Déjome. Xa acabei. PNG? Sí. E tamén sobre un tema que se levou antes xa, curiosamente, sobre as actuacións que se levaron a cabo en A Torre, o sea, nos 4 camiños en Celeiro.
donde, bueno, hai varias parcelas privadas que sufriron afundimentos polo deterioro do abastecemento, sí que foi arranxado, que é o dominio público logo, pero as parcelas continúan a ter, bueno, pois danos como consecuencia do mal estado da rede pública. Xa pasaron varios meses e entón por iso rogamos coñecer por que non se efectuaron, que era un pouco o que explicaba antes Martín, non, os arranxos nas parcelas destas vivendas, así como cando teñen previsto leválos a cabo. Pois penso que xa quedou aclarado na primeira intervención que fixe cando falei da empresa que gestiona a auga en Viveiro. Me fixaron saber os veciños, con razón, porque tamén pasei por ali e vin como está aquelo. Teñen material acopiado e sin acabar detalles, co consiguientes molestes para os veciños e a compañía comprometeuse a acabar canto antes. Cando? Non sei. Porque están ahora cas aceñas e que supoño que cando acaben as aceñas irán a rematar ali o que deixaron sin rematar. Xa están, de todas maneiras, o veciño máis afectado xa está informado sobre iso, porque tamén se puxo en contacto comigo e se lle aclarou personalmente como ten que ser. Vale. Algún rogo máis oral? Por Viveiro? Rogo oral? Non? Bueno, pois levantamos a sesión.